Pois todo preparado para que hoxe a nosa mellor concursante, Xiana, que chegou ao máis alto do plató do Atrápame, poida levar o bote. Vimos con esa idea, non, Xiana? A idea é esa. Pois veña, que seguro que tamén hai xente aí véndonos desde Viveiro, desde Covas, intentando animarte, e igual dicindo, igual está aí Xiana, pois tamén pode ir eu. Non tedes máis que facer que marcar ese teléfono que vedes aí, 618-388087, e así igual tedes opcións de levar un bote como o de hoxe. 15.300 euros que temos. Aí están. Fermosa cifra que quen sabe se hoxe será o día e acabará aí nas mans e nos petos de Xiana. Para iso terás que acertar, Xiana, como sabes, 5 preguntas, unha por cada categoría. E hoxe xogamos con... Imos velo. Os temas son nano, neno, nino, nono e nuno. Queda Xiana, que haberá aquí detrás? Que se lle ocurriu a esta xente? Ímolo saber en breve. O que é seguro é que 100 euros por cada acerto valo recibir, se das cos 5, 15.300 euros que van para Covas, para Viveiro. Preparada? Sí. Pois veña, 60 segundos por diante, moita sorte. E tempo, nano, que parte dun segundo é un nanosegundo? Unha centésima. Non é correcto. Neno, antes do neno de Monelos, quen foi o neno do Deportivo? Lucas Pérez, non. Non é correcto. Nino, cal foi o nome artístico do cantante Luis Manuel Ferri Llopis? Nino Bravo. É correcto. Nono, que familia recibe o apelativo de nono na Argentina, Chile e o Uruguai? Paso. Paramos o tempo, pois, e así tomamos un respiriño, inda con máis de medio minuto por diante. Demos a resposta correcta co de Nino Bravo, moi ben. Quédanos saber que neno foi antes do neno de Monelos, que ese sí que é Lucas Pérez. Sí. Quen foi o neno do Deportivo? Antes de Lucas Pérez. E en nano, recórdoche, preguntamos que parte dun segundo é un nanosegundo. Se eches a centésima parte, non é correcto. Vai pensando outra posible resposta na segunda volta. Se che parece, continuamos? Sí. Pois fai bo uso deses 33 segundos que tes por diante. Preparada? Tempo. Non é correcto. Nuno, que equipo español foi adestrado polo portugués Nuno Espírito Santo? O Celta. Non é correcto. Nano, que parte dun segundo é un nanosegundo? Millonésima parte. Non é correcto. Neno, antes do neno de Monelos, quen foi o neno do Deportivo? Valerón. Non é correcto. Nono, que familia recibe? Paso. Non é correcto. Nuno, que equipo español foi adestrado polo... O Deportivo. Non é correcto. Nano, que parte dun segundo un nanosegundo? Décima parte. Non é correcto. Neno, antes do neno... Non é correcto. Nono, e ata aquí, tempo. Tempo. Foi mágoa, quedaron sin unhas preguntiñas. Por exemplo, a de nono é o avó. Así lle chaman os avós en Argentina, en Chile, en Uruguai, por influencia do italiano, que ali é nonno, con dous Ns ao final, pois quedou así tamén no idioma no día de hoxe. Nuno, do Espírito Santo, ademais da de ser porteiro do Deportivo, adestrou o Valencia Club de Fútbol, a 1.000.000ésima parte dun segundo, é un nanosegundo. Se eches a millonésima, faltounos aí o 1.000, e a que nos quedaba era Fran, o de carreira, foi o neno dese Superdepor durante moitos anos. O que leva seguro para Viveiro, Xiana, son eses 100 euriños por ese acerto, así que os cartos van pro teu peto e para cartos os que quedan no bote, 15.600 euros que teremos no próximo programa. Contamos con vos, Vémonos. Ata a festa!